Vital. Digo, hola, ¿qué tal? Moi boas. Estamos no programa 97 de Recuncho Gamer Podcast. Que tal? Pasade, un saúdo a todas as xentes que estades xa escoitándonos en directo como cada martes ás 10 no Twitch de Recuncho Gamer. Hola, que tal, Farún, Tas Rex, Marcianitus, toda a xente que vaiades pasando ao longo do directo. E tamén un saúdo a toda a xente que nos escoitades no diferido. Seguramente se esa última vez que saímos en fin de semana, agora falamos diso, pero bueno, un saúdo a toda a xente que estades no Spotify, YouTube, iVox, que claro, están vendo estes días como vamos en iVox, e iVox está vendo aquí está jarrando, esta temporada está aí habendo máis xente no iVox da que estábamos anteriormente, así que un saúdo tamén a xente nos coitades desde iVox. Nada, pois imos con un programa 97, como sempre se sabedes, temos máis cousiñas en @recunchogamer, se non vos cadra de pillar o podcast ou queres ver algunha cousiña máis, pois sempre nos estés en @recunchogamer, e logo tamén pois vamos dar paso xa sen máis entrar máis cousas a xente que vai estar hoxe conosco. Que tal? Moi boas, Lara. Boas noites, que tal? Os vimos a voar pola noite que ven. Sí. Bueno, eu hai que dicir que eu teño avionofobia, creo que é o termo científico, avionofobia. Sona bueno, sí, medicalmente correcto. Sí, pero bueno, eu dicir, bueno, a última experiencia ven dentro do tal, ven. Non sei, eu espero que, imagino que levar a medios avións camín. Ana, igual, que tal me voas de novo? Benvido de novo. A mí gustame voar, pero na vida real, nos videoxogos, horroroso, a verdade. Horroroso, vale, veremos debate ao principio de se pa ben ou pa mal. Pero depende. Bueno, Busquei, no, por certo, aerofobia. pero aerofobia A mí me cortaste esa música dun xeito que dramatismo. Que está o mínimo está aí xusto que nin pouco aerofobia, si supoño que era aerofobia. Si é certo que logo de vertixe de altura tiña un acrofobia, unha cousa así, creo que era. Pero bueno, isto xa sí, pero non era vertixe ou demais. Claro, está aquí xente que me viu por Barcelona. Non é moi do pá, pero sí que trucos, por se vos axuda. A mí me axuda un poquinho, aparte de terro de aire na cara. Colle un libro, por exemplo, e centradevos no libro. O resto da igual, non ides cambiar nada. Ide co libro, xa está. Eu hai que casi me acabo o libro entero do Final Fantasy VII este das de Aris e Tifa. Bueno, en fin, que tal? Como andades? Creo, aproveito que hoxe temos un pouco máis de tempo para preguntarvos a que andades xogando últimamente. Creo que Lara sigue con Wukong. Foi ese xeito de sigo con Wukong. Pero estou moi feliz co xogo, estou non pasando ben. Sufro, pero tamén vou pasando ben. E ti, Ana, andas xogando algo así últimamente? Eu estou co Blue Prince, sentíndome moi parva, a verdade, ou sexa, teño xente no meu traballo que ten libretas enteiras cheas de notas, e eu de repente me comezan a contar cousas que eu digo, levo 20 noites e eu non sabía todo isto. Doime o cerebro cando xogo a Blue Prince, ou sexa, non podo. Onte eran as 2 da mañá, non podía dormir, me puxen a xogar o Blue Prince e xa non dormí. Así estou. Eu aparquei no xa, cheguei á habitación esta que che piden e dixen, ajá, sí. Como? Pois con moita sorte, entre outras cousas, se falas de libretas, eu traballo en, digamos, en documento na nube e agora mesmo pesa 100 e pico megas, que eu vin hoxe e digo, ostra, que capturas de pantalla, todo isto, son 41 a 42 páxinas sen ningún tipo de orde. E iso que as últimas partidas xa xoguei disto, claro, teño dos modos. Se xogo no ordenador, fago capturas. Se estou na sala, co móvil saco fotos a pantalla. Pero pasa que nunca volco as do móvil ao resto do documento. Entón, como teño como dous registros. Pero bueno, cheguei, aínda quedan moitas cosas para andar aí rascando, pero vou darlle outros xogos menos. Así que, pero bueno, ben, pasa que iso, hai que involucrarse, incluso eso, a nivel de compra de material escolar e demais, sí. É que me dá moita preguiza, tío. O sea, que se cada vez que entro nunha sala me teño que apuntar todo. No, é como facer deberes, tío. No, pero é bonito compartirlo, porque eu vi unha captura que puxeras aí por redes sociais e dixen, hai algo que vin aí unha cousa que digo, non me encaixa de todo, pero bueno, non vou entrar máis ideas. En serio? Sí, pero igual xa pesaches diso, foi fai uns días. É que foi a única... Bueno, en fin, foi a única vez que tomei notas. Tedes que compartir notas, sí. Logo xa, é que eu vou en modo speedrun agora mesmo. Sí,
Sí, eso acaba pasando en algún momento. Sí. Bueno, en fin, non sei se van en modo speedrun, pero bueno, van en modo Riquiñán Ram. Son a xente de Alita Comics. Dios, esta entrada hoxe van nos quitar o patrocinio por isto. Bueno, a xente de Alita Comics, que xa sabes que está connosco no Recuncho Gamer Podcast, son as tendas de banda deseñada referencia en Galicia, con tendas en Santiago de Compostela e na Coruña. Xa sabes, na Coruña están en Rúa Panadeiras número 49, en Avenida Fisterra número 99 e tamén en Santiago en Rúa Nova de Baixo número 2 e tamén ustedes en alitacomics.com. Xa sabes, manga, anime e tamén cousiñas libriños de videoxogos que aproveito, un que vai sair esta semana de Pancio de Dragón escrito por Ramón Méndez, e aproveito xa para facer así a promo de que vamos ter a Ramón Méndez este xoves en directo no Twitch ás 10 da noite, xogando Pancio de Dragón Saga, un dos meus xogos favoritos que levas en tocar 20 anos. Entón vamos a comezar Ramón máis eu así, el de backsitting, eu aí un pouco, bueno, os 30 primeiros minutos é backsitting para todos porque é ver cinemáticas basicamente, pero iso, vamos aí a refresco Pancio de Dragón Saga, así que tamén vamos a abrir serie directos con este xogo, e o primeiro día nos vai acompañar Ramón Méndez, institución no tema dos dragóns e outras cousas. E ata aquí a entradiña, todos en sitio. Hoxe falamos de videoxogos de Evo, así que con fases de Evo que irrumpen dentro de outras mecánicas dun videoxogo que vai de outra cousa, así que tamén polo chat do Twitch pois podes ir deixando as vosas propostas. Normalmente vamos a facer un repaso moi rápido pola actualidade desta semana. Rolling Star! Para no que ven teño que buscar unha cartela para que non estemos así con caras incómodas de segundo. Esta canción chamase demais. Bueno, despois de 2 semanas bastante heavies de actualidade, esta vai un pouco máis lixeriña, pero bueno, nos dá tamén posibilidade para falar de cousas máis do local, que sempre é interesante. E así que se andades nese ámbito de intentar facer videoxogos ou queredes así sacar un oco para intentar lanzarvos a facer un xogo ou videoxogo ou outro tipo de formato, pois estamos nos últimos días da Amorodo Jam 2025, que é unha iniciativa que lanza Rafa Alcalde, que non se meto aí, te la en Itxio, e tedes ata o día das letras galegas, o día... Espera que... O día 17, estaba pensando, letras galegas 17, tamén o aniversario de John, que lle mandamos xa unha aperta de paso, porque tiña que nacer ese día, por lo que fose. E nada, pois iso, en que consiste? Pois crear un videoxogo ou tamén un pasatempo. Ano pasado, cando fixeron isto, había tamén un crucigrama disto, o sea que ao final podese facer distintos tipos de xogos ou produtos audiovisuais. En este caso, o único que se pide é que este ben sellado co cultura galega. O sea que bastante aberto. Tedes aquí as bases como, bueno, pues eso, o tipo de recursos que podes tirar. Neste caso fan un pouco máis fincape que está co tema das letras galegas, que se, digamos, recoñece a figura das cantareiras e demais. Pois neste caso tamén, pois eso, recomendan este ano, se queredes centrarvos dentro da cultura galega no ámbito palilleiras, pandereteiras, redeiras, pois digamos, podese facer por aí. Pero bueno, hai un pouco de todo. De momento, xa hai unha xente que entregou cousas. Eu vin aquí rapidamente un xogo de Maestra Paladín que se chama Foliada, que é basicamente o pandeireta giro. E digamos que hai tres tipos de golpe de pandeireta, que quen sepa tocar a pandeireta pois tal, pero bueno, como un rasgado, outro golpeado e outro tal. Entón, digamos que temos a Foliada e hai un non sei exactamente que tipo de animal é, un gatipedro pode ser, non sei. Bueno, hai este animal que aquí, dá T, R, T, vai ca música, vai o maneo, o toque, o rasgueo, aí está ben curriño. Nada, tamén a idea, se temos un oco a semana que ven tamén, pois repasaremos os xogos que se presentan aquí na Amorodo Jam, como fixemos o ano pasado. Isto nese momento, vale, que non se pecha aquí os portais. Queredes mandar algo vos? Eu para un crucigrama igual me dá tempo, pero do resto igual eu creo que vou mal de tempo.
Pero bueno, o ano pasado lembro, xusto de Mestra Paladín, había un show que imitaba un Game & Watch, esas portátiles de Nintendo así de LCD. Era un castelao, era un moneco castelao que tiña que facer como malabares ou ir apañando bolas que quedan polos lados. Entón, era un show que imitaba iso. E soaba o himno galego, pero versión eso, monotono, lo-fi non, ainda máis para baixo. E nada, aproveitamos tamén a saudar aquí a Gigi Golf e a Rubén Dylan, que é habitual nos comentarios de Insta, pero xe que está aquí véndonos en directo. Bueno, que vos parece este tipo das Game Jams e demais? Como sempre salen cousas super espectaculares dali. Dio. Sí, no, dio ti. Que non me acordo como se chama. Xesús de Redondela era. Xesús de Redondela, sí. É un show saído dunha Game Jam das meninas Jam, creo que fora de Ferrol, que era, vas por Xesús caminando pola ría de Vigo e tes que dispararlle aos barcos de pesca abusiva. Super. E lanzasles pans e peixes. Canta munición tes? Da igual, multiplícanse. Ai, como mola. O mellor é o comando do principio, o berro ese de... Sí. Xesús, tes que defender a pesca tradicional. Sí. Pois eso, Xesús de Redondela te delo un nicho tamén de vale para xoar. Eso sempre recomendamos. E logo, en novidades que van chegar esta semana, en algúns casos creo que xa se pode acceder, que teña versión premium e máis. Chegou o Doom de Dark Ages, que non sei se vichedes algo del, se vos chama, se estades no mundo Doom este tal. Eu nunca fun de Doom, así que... Eu teño unha persona coa que cohabito un pouco, que está como unha moto, o xogo vai sair no pase, e se está a plantexar, vai sair no pase o venres e se está a plantexar seriamente pagar 70 lereles para xogar dende o mércores. A partir do venres desaparece xogar dentro de 3 horas, como quen di, para non salir en directo. Basicamente, para poder xogar 2 días antes pagar 70 pavos e senón gratis no pase o venres, pero que o non sei se sabedes o que é o FOMO, Fear of Missing Out. Está a tope co FOMO, entón pois Doom. Agora, eu evidentemente dentro que a min me toca con estas cousas, eu tampouco son de Doom, pero teño que dicir que os trailers de monetizar ser un ansias e... Exacto. Que non se monetiza. Teño que dicir que os trailers me flipan de Doom, porque fa unha cousa moi chula que se bueno, perdón por poñerme técnica, pero que nos trailers teñen un recurso moi chulo que me encanta, que é o match cut, que estás cunha arma en certa disposición nunha escena, cambias de escena, pero a arma segue na mesma posición. Sí. Entón, me parece un recurso super guai para... acaba de pasar agora mesmo aí. Sí. Entón, eu sempre disfruto un montón mirando os seus trailers e me inspiran moitísimo para min para o meu traballo. Pero bueno, iso son fricadas miñas de curro. No, bueno, a nivel narrativo tamén se nota eso, como funciona, porque tamén hai xogos que se xogan fan cousas parecidas ou mecánicas que van un pouco así con iso, sí, o sea, por eso non está visualizando, basicamente que hai un elemento en pantalla que se mantén, neste caso a arma mantén ao mesmo punto de animación, só que cambia o fondo na situación na que está. Eu, pois eso, como tamén estou aí no Game Pass, probarei na parte de que en Series S, máis alá do baixón a nivel de resolución, a nivel de frames por segundo aguanta relativamente ben, así que probémoslo. Porque se que o Clear Score estoy andando un poquinho máis, tamén un pouco polo FOMO, todo afomado, porque o Blueprint xa dixen, vale, xa fomei, aí xa foi o FOMO, xa foi a fame tamén. O Clear Obscure estáme gustando, ahora xa me entrou mellor nas caoriña máis que lle din un poquinho, pero si é certo que en Xbox Series vai así un poquinho máis xustiño o parry, porque vai a 30 frames por segundo. Pero bueno, pero tamén probarei un poquinho. É verdade que non probei ningún dos dous, digamos, desde que houve o reboot este 2016 e máis, pero polo que están dicindo as críticas e máis é que mantén o nivel destes o 2016 e o Doom Eternal, así que en este metido aí, imagino que tamén moi feliz, máis alá de que se lle poda monetizar a ser o ansias, como me paro. Bueno, pois feito este repaso, vamos meternos co tema do día, que hoxe basicamente é un fun polo vento e un polo aire, basicamente, non mito xogo.
Así que sí, hoxe, pois eso, estamos situación, estamos xogando un videoxogo, que sei, un plataforma, un xogo de loita ou o que sexa, e de repente cambianche o paradigma e empezas a voar. Ben sexa porque a túa personaxe gaña poderes ou a posibilidade de voar de alguma maneira, ou porque aparece un vehículo voador que di, pois agora isto vai así. Vehículo voador de moitas formas. Vamos primeiro, non sei que co debate. Ana non está a favor, en principio non está a favor. De primeiras non lle atraen, polo visto, este tipo de fases. A ver, a mí custame moitos xogos, pero sou unha manca, a vida é a que entón, pois, si, eu sou unha persona que sempre tivo moitos problemas con esta clase de fases. Prefiro a gravidade cero e estar dentro da auga e estar metida dentro de fases de voar, pero sí que lembro que a primeira vez que me atopei con unha fase de voar nun videoxogo, a persona coa que estaba, que era a miña veciña, que era que tiña Nintendo 64, me quitou o mando da man e me dixo, mira, deixa que xa fajo eu, que querida. Estivemos moitos días a ver se eu conseguía sacar nin de coña, que foi a fase de voar do Super Mario 64, cando consigues a gorra esta coas as. Se queres imos xa iso, así, xa que estás introducindo o demo. Doulle. Dale. Perdón por colarme. No, me veño arriba. É unha fase que de feito non é unha fase obligatoria, é unha fase que podes atopar que é como segreda. Podes atopar se miras cara arriba en determinado momento cara ao sol, e entón pode que atopes esa fase. E se consigues determinadas cousas, pois podes conseguir esa gorra para voar, que ademais é que as mecánicas da gorra no Super Mario 64 hai un montón delas. E logo sí que é certo que tes moitas bonificacións por poder completala. E é certo que a mí me flipou abrir un Super Mario, abrir un videoxogo e de repente verte metida dentro do aire. Bueno, xa para empezar o Super Mario 64, ti cando és unha persona pequena é unha maravilla de videoxogo, non? Polas posibilidades que tes. Pero claro, miras para arriba e de repente te topas no medio do aire. Pero non sei se, imagino que vos tamén a xogachedes, porque evidentemente Super Mario 64 é un xogo bastante presente. Non sei se vos tivechedes máis sorte que a min, pero eu, Nintendo e os arcos da bella non nos levamos nada ben. Non sei vos que tal. En xeral. Eu que xoguei moi pouquiño o Mario 64. Eu a Nintendo 64 viña a miña casa de vez en cando. Estaba concentrada en xogar o Zelda. Entón, nunca me gustou moito este xogo, curiosamente, non sei que ten moitísimos fans, pero a min non é unha cousa que me gustara moito. E nunca me puxen tal, e a verdade é que eu non cheguei a esa fase de bo. Eu, primeira vez que xoguei o Mario 64 foi este verán pasado, en parte fixo en directo. Se foi na fin de semana e botamos 9 horas tal. Claro, pasa que agora xa non é mesmo este Mario que estamos falando dun mando cun só joystick analóxico e todo isto, sen nula experiencia de xogar xogos 3D a xogalo en 2024 cando xa estás habituado a dous joysticks e demais. Entón a experiencia igual non é tan traumática e demais. Pero, claro, eu sí que podo imaginar, porque eu sí que viví cosas parecidas, pero eran fases de auga, porque ao final aquí o manexo era moi parecido a fases de auga en 3D, sí. Pero podeme lembrar un pouco ao traumático percibo que tiño, por exemplo, no Tomb Raider, no primeiro Tomb Raider, que aparte eso era con cruceta. Lembremos que eso é Tomb Raider, un xogase con cruceta, hai que lembrar esas cousas que vivimos moi ben, agora cos analóxicos, pero iso tal, sí que bueno, porque hai incomodidades. E sobre todo se tens que ter precisión de pillar a moeda xusto tal, porque se tens que avanzar do punto A a punto B, pois ben, pero se tens que ter a precisión de pillar os obxectos, eu, sobre todo na parte esta que hai no Mario, que non sei se tamén é como que vos, pero que sabes dun canón e tens que tamén apañar moedas, creo que no primeiro mundo cadra tal, aí tamén botei un poquinho con iso. E nada, pois bueno, experiencia dos Super Mario 64, e imos facer un pouco repaso por varios dos xogos, principalmente plataformas, porque eu creo que isto dase máis en plataformas, dá máis sensación, por lo menos a min o que me veo máis a min a mente. Claro, e logo está xente de PC que lles pasa isto. Igual que eu, estive xogando o Portal estes días aquí no Recuncho, e estaba xogando con mando, porque non teño memoria muscular, o sea, non podo ter memoria muscular porque non teño músculo para xogar teclado e rato. A nivel competente, non.
Pero bueno, vamos con un dos exemplos, claro. Ás veces, claro, temos un plataformas, personaxe que vai saltando por aí, tal. É interesante ás veces como justifican iso. Traio aquí varios exemplos de plataformas para que vexamos un pouco como se traballa a justificación de meto aquí un momento fase de voar. Entón, un dos primeiros que teño recollidos a nivel cronolóxico, vamos ao 89, vamos a Game Boy, Super Mario Land. En este momento é porque sí. Super Mario Land, cada 6 fases, primeiro te mete nunha fase subacuática, que vas nun submarino, que non sabemos como accedeu ese submarino Mario, e despois máis tarde xa na fase final, o mundo 4.3, e Mario vai en avioneta directamente e xa está, e temos metido dentro do Super Mario porque sí, pois así un matamarciano de desplazamento horizontal, un shoot'em up destes. Ben, o sea, musicote ben, sen máis, Mario dispara tamén por aí. Ahora, pois, digamos que ahora un shooter Mario. Son fases que están ben, o sea, claro, eu preferías porque non caías por buratos. Aquí por lo menos batías con inimigos ou non batías, pero non caías por buratos, que é verdade que o Super Mario Land ten unhas físicas estritas, digamos que é como que ten gravidade máis alta o xogo. O sea, como Mario asomes un poquinho por un pequeno barranco, vai, pum, cae a plomo, Entonces, que no xogou sabe tal. Entón, pero claro, justificación a nivel narrativo, nada. O único que estaba na portada tamén. Un avión tamén na portada, pero non sei. Isto é o primeiro exemplo. Logo, xogos que o fan mellor e aparte din, vale, ahora vamos a facer volvernos un shoot'em up e ir a tope. O sea, non vamos a facer un nivel de shoot'em up, vamos a facer 3 con un ciclo de boss e demais. Entón, vou me ir a Mega Drive, un xogo que creo que xa falei algún momento, que é o Dynamite Headdy, que é un xogo no que tes unha personaxe que se chama Headdy e que digamos que o principal, bueno, a gracia a nivel mecánico é que vas intercambiando cabezas. Entón, que pasa? Que pois tes cabeza aspiradora, cabeza martelo. Entón, con a aspiradora pois aspira inimigos, co martelo pois golpeas, é o máis forte algún obxecto e demais. E chegado a un punto, máis alá de que un xogo que xoga un pouco tamén a baza Super Mario Bros 3, que é como todo escenarios de teatro, entón a ti estás vendo todo, é como un teatriño. Hai un momento no que tes un selector de cabezas que son todo pois como paxaros. Entón tes como 3 tipos de avións, bueno, un paxaro, outro como un foguete, outro como unha avioneta máis clásica. Entón comeza unha fase de shoot'em up. En vez de ser un plataformas como estaba sendo ata ahora, tes un shoot'em up. E van a topísimo. O sea, para min das mellores fases de shoot'em ups, mira que teño xogado uns cantos tal, funciona moi ben. E aparte con esa tolemia que é o propio xogo a nivel de ser consciente que son personaxes interpretando unha obra de teatro, pero e demais. E iso, non só tes unha cabeza para voar, senón que tes varias. Hai unha primeira fase que é moi de, pois aparecen inimigos polo aire, polo ceo, pero logo xa empezas nunha zona que hai como unha especie de túneles, que tes un inimigo polo fondo, un gato que, o sea, aparece cada X fases, empezache a lanzar por aí, tes que andar esquivando tamén un pouco de terreo, é un pouco máis claustrofóbico, e a música aquí, bueno, a música en xeral neste xogo vai a tope. E logo vai con un dos meus bosses que entendo menos, que é un pouco simboliza o que ven sendo, isto xa é very japanese en algún momento. Empezas loitando contra unha cabeza de bebé que bota bolas de lume pola boca. Que pasa? Que se vas facendo ben o bebé, pois convírtese, vai crecendo, convírtese en adolescente. Claro. Eso, sigues facendo un pouco ben, aquí morre un pouquiño. Bueno, o adolescente xa vai levantando o dediño, xa como máis contestatario, lanza un dediño, lanza rayos. Cando a persoa esta costoulle, que é un xogo complicado, Logo xa se volve un señor maior, que fai promoción do propio xogo, o cal che molesta para poder xogar. Realmente iso non te mata, pero está facendo promoción do xogo, veña. Non sei que. E finalmente, spoiler, tes Benjamin Button, pero ao principio, ou seja, un señor maior, o que ven sendo. Non sei por que dixen así de revirado. Bueno, hai un señor maior e demais. Todo moi lógico, di Farun. Efectivamente, este xogo non é nada lógico. Aí está, sí, este xa se pilla camán e demais. Bueno, moi ben. É unha fantasía todo este ciclo de fases do shooter, que ao final iso dedica 4 fases a meterse nestas mecánicas de shooter. E para min moi
moito, xa moi a favor. Eu destes serie das que estou a favor. Maravillado. Outras é un xogo, é curioso porque este é un xogo tamén de que lle pasou esta época o que se chama o efecto blockbuster, o efecto videoclub, que pasaba que cando chegaban a Estados Unidos xogos xaponeses subían a dificultade porque xa había o blockbuster, entón podían alugar os xogos, entón subían a dificultade para que a xente non o alugase ou pasase a primeira, senón que fose un xogo máis difícil. Isto pasou en casos como Dynamite Head e está comprobado, o sea, tes bosses que tes que darlle 3 veces máis toques. O sea, hai un que se son 8 toques na xaponesa, pois 20 e pico na versión esta. E tamén, claro, é a que nos chegou a Europa, porque como os textos en inglés e demais, todo isto. Outro caso ben coñecido do Rei León e demais, todo, bueno, cousiñas destas. Bueno, e dicir que este xogo, o Dynamite Head, tamén xoga moi forte na localización, porque son referencias a películas coñecidas. Entón, unha das fases de voar é Fly Hard. En vez de Die Hard, é Fly Hard. Pero xoga todo así. É como traduces eso castelán, claro. Claro, é que... Po de cristal. Bueno, isto xa lle pregunto a Ramón Méndez se queredes a semana ou xoves, xa que xa vendén. Índonos xa a época de quinta xeración, ou seja, 32 bits. En Saturn había un xogo tamén, empezando a xenos xogos 2.5 de plataformas, que tiña unha fase de bonus que era, basicamente, vas con chamas o bug, vas con bicho, e vas con unha... non me lembro agora o Dragonfly como en galego, pero bueno, o nivel 1 en castelán, non sei se é o mesmo nome. Entón, iso, tes como un bonus para ir pasando entre aros de lume, porque why not? Nada, pues eso, clásicas fases un pouco para cambiar. O xogo realmente xogabas un pouco parecido a un Crash Bandicoot, pero un pouco máis, todo máis estreito. Pero bueno, digamos que a nivel visual é un pouco tal. Libeliña, digamos por aquí, o Cabalo de Demo, efectivamente. Gracias a Raj, que está aquí no chat, hoxe representando. E por último, dos que traio hoxe, tamén por seguir o orde cronolóxico, a min deu-me mágoa que non se apostase un pouco máis polo 2D ainda nesta época, porque hai cousiñas a mí en plataformas que visualmente aguantan moi ben hoxe comparado con outros xogos que se intentou máis polo 3D nesta época da Play 1, e un deles para min o primeiro Rayman, digamos o xogo que puxou Ubisoft no mapa a nivel de desenvolvedor. Tendo este, hai dúas formas de que usa o tema de voar. Rayman, entre un dos seus poderes, ten unha cousa que non é voar, que é planar, ou seja, que ten aí como unha hélice no pelo, forma co cabelo unha hélice que mantén un pouco a altura e tal, pero iso non contaría como voar. Pero hai nunha fase en na que hai que enfrontarse a un mosquito, unha vez que pois gañas este enfrentamento, non pasa nada. Aquí vimos a facer amigos, entón faste amigos do mosquito e axúdate despois a cruzar a lagoa. Que pasa? Que aquí temos unha fase de ir con mosquito en riba del, pois tamén un pouco autoscroll, autodesplazamento e nada, apañando así apañando as moedas que hai, bueno, os things que se chamaban, e tamén iso, desbloqueando así máis cousiñas, esquivando cabazas con espiños. E logo que pasa? Que hai outro momento no xogo que ese helicóptero de cabelo que comentaba antes, de planar, hai un momento que cho dan infinito. Entón, non, agora aguanta cho pelo, o sea, é como que che botan xel fixador. En este caso, claro, como igual que o do mosquito está ben traído, porque, bueno, vale, ao final o poder da amizade e tal, aquí axudas a un, vamos a chamarlle hippie, porque ten unha guitarra aplastada, entón, se o axudas, se axudas, devolve unha guitarra que había dentro de aí e dache unha poción, e xa está. Non me preguntes a reacción, é unha poción hippie que che volve o cabelo máis duro, entón poder facer hélice. E a partir de aquí, pois tamén un pouco ca mecánica, o que pasa aquí, digamos que premendo varias veces o botón de salto, pois vas gañando altura. O Rayman, non sei se xogachedes o primeiro Rayman. Non. Eu volví a él fai 3 anos e é duriño, é de dificultade, o sea, moi ben a nivel visual e demais, e artístico, está parece moi chulo, xogo 95 e demais, que saiu aparte, estamos vendo agora, creo que é a versión de Atari Jaguar, que dice que saiu para Atari Jaguar, Sony PlayStation, para Saturn e para DOS, é un xogo que se sigue moi ben a día de hoxe, pero é duriño, pero
Pero bueno, tiña estas dúas maneiras de meter fases de voar e demais. Que logo tamén algunha das secuelas que xa en 3D tamén repetían o modelo este do pelo, de aguantar máis tempo. E antes de... Bueno, seguindo nesta xeración, se nos imos xa a plataforma máis puramente 3D, estaba tamén o Mario 64, que citou antes Ana, en PlayStation, que había por aí, Lara? Pois en PlayStation estaba Spyro, chegou o dragonciño Spyro. Bueno, eu este xogo teñolle moitísimo cariño, é un xogo que xoguei un montón de veces, e tiña a particularidade que tamén era un xogo de plataformas en 3D, era xa nestes momentos de que tiñan moitas zonas para explorar, realmente era un mundo aberto de plataformas, e o Spyro estaba feito de maneira que ti tiñas que rescatar os teus compañeiros dragóns e recuperar o teu tesouro e moverte por varios mundos. Entón a particularidade que tiña o Spyro é que cada mundo tiña uns portales que daban acceso a outros niveis, a certos subniveis, e un deles, en todos os mundos, sempre tiñas unha fase de voo, o cal era bastante extraño porque realmente ti cando xogabas en modo plataforma Spyro non podía voar, solo pode planear, pero tiñas unha fase despois que era como unha especie de fase de bonus, era como iso de raíz no que tiñas que ir facendo certas cousas, destruindo certos cofres, pasando por certos arcos, eran complicadas, tiñas que, polo menos eu tiña que facelas varias veces hasta collerlle o punto de, porque tiñan un tempo límite, como facer todo o que che pedían no tempo límite, como buscar as formas de facer os carreiros mellor e tal, pero a verdade é que a mí encantábame, pero estes días buscando vídeos en YouTube de como eran esas fases, encontreime a moita xente que parece ser que a sufriu moito. Entón, pois, non sei, eu tiña ese problema cas fases de auga, eu con estas fases de voar non tiven este problema. Fixeronse nos 3 Spyros, nos 3 repetius a fórmula, as imaxes que estábamos vendo é das versións das Reignited Trilogy que fixeron fai pouquiño para pôr o Spyro pois un pouquiño máis actualizado, ainda que eu sempre terei nostalgia dos de PlayStation 1. Bueno, isto é así a fase o que máis recordaba de voar, tamén pois non plataformas que eso que chamaba a atención porque realmente non tiña xustificación no xogo, porque o Spyro normalmente non voaba, pero eran fases moi divertidas, a mí gustábame moito, tiñan o seu aquel, íbanse complicando, pero eu disfrutaba moito. Claro, a nivel narrativo, o sea, non se justificaba que digo, agora aguanto e despois volvo a non aguantar. Non tiña ninguna xustificación de ningún tipo, porque eso, ti despois só podías planear un pouquiño, subirte a un sitio alto, facer un planeo para chegar un pouco máis lonxe. Entón, por que agora podo voar? Non tiña narrativamente ningún sentido, pero... Bueno, hai que entreterse. Non sei se as queixas que tiña a xente, por cuestión de indo aquí, pode ser unha cousa que pasa a hora de manexar obxetos que voan, que creo que igual nos leva ao seguinte que nos quere contar Ana, que é irnos ao GTA San Andreas. Perdón, é que estaba mirando o gameplay e estaba tan relaxada mirando o gameplay que foi todo totalmente. Non cheguei a traer traumas agora. No, é que realmente estaba disfrutando moitísimo momento porque dicía, jolín, que fluido se ve, non sei, parece, non sei. Sí, Bombas de Vietnam, moitas grazas por devolverme a realidade, porque sí, ademais é que nestes días estamos a falar un montón do GTA e eu incluso falando, o sea, vendo todas as novas e tal, pois eu botei moitísimas horas no GTA, pero sí que é certo que unha dos peores recortes que teño do GTA San Andreas é a escola de aviación. Ti tes diferentes niveis nos que ti tes que conseguir licencias para conducir determinados vehículos, pero a escola de aviación é obligatoria para ti poder continuar no videoxogo. Entón, son un total de 10 leccións e ti tes cousas como, pois, agora tes que aprender a aterrizar, agora tes que aprender a eu que sei, pois, a volar e a facer un círculo, tal, pero logo te pos con diferentes vehículos, tes que pasar polos ariños e tal. E eu lembro que para min foi unha das cousas máis complicadas do GTA, que teño absolutamente cero ganas de repetirte. Agora me poso o GTA 6 precioso como é, cunha escola de aviación, e digo, grazas, non,
Por favor. Tanto iso como do tren, pero bueno, se queredes outro día podemos falar de trens, que tamén teño traumas cos trens. A ver, todos os temas que anotei uno para tratar son traumas, vale, moi ben. Non, gustan os xogos de trens, pero que a ver, a misión, bueno, non é que o tratamos hoxe, pero a misión do tren do GTA San Andreas tamén é para pegarse un tiro na boca. Pero sí, o sea, era a frustración de que eran 10 leccións en total, e ti evidentemente podías deixar a lección en calquer momento cando a superabas, e só precisabas chegar a ter un nivel de bronce en cada unha delas para superalas, non tiñas por que conseguir o ouro en todas. Pero se volvía máis e máis complicado, porque ademais os controles eu creo recordar que eran bastante complicados. Sí, porque creo que tengo o tema este de que como non frea, o helicóptero era máis sinxelo porque se non tocas nada, mantense no sitio. Eso está ben, pero o avión vai para diante. E logo tengo a cousa esta que se fai, que o control este inverso, que se vas para baixo vai para arriba para baixo, que eu lembro o primeiro xogo que lembro, aquí está un monotema, que facía unha cosa esa, se é o Panzer Dragón, que ibas a opcións e diga, non, se eu para arriba quero que vaya a midiña para arriba, non ao revés. Sí. E cosas disto, de momento logo rompes a memoria muscular, porque igual o GTA te obliga a isto e tal, e agora eu se me poño con iso, manteño xa o invertido, pero eu cando xogaba antes tamén, se eu para arriba, que para arriba, non me andes aquí xogando a inversa. Evidentemente. Bueno. E ademais teñes a limitación do tempo que era la ansiedad. Total. Sí, eu nesto creo que botei tamén bastante. Son cosas que se siguen facendo, porque, por exemplo, no Final Fantasy VII Rebirth, spoiler para Lara, non é spoiler de narrativo, é spoiler de que cos chocobos tes cousas destas. Xa che vou avisar. De cousas destas de voar e pasar por aros e demais, así que, bueno, sabes por o platino, ánimo. No, xa está. Pois xa non tes problemas. Pero bueno, sí, creo que en algún comentario por aquí tamén en algún comentario tamén pasoume a mí co Banjo-Kazooie, que o xoguei fai pouco, creo que era no TUI. Claro, tamén pasaba que aparte xo facía en primeira persoa, que tiñas algún xefe que era obligatorio lanzar o paxaro por aí, tiñas que intentar apuntar en invertido en primeira persoa, e digo, e aparte que a sensibilidade que tiña o analóxico nese xogo, porque incluso xogando ahora na versión esta que teñen de Rare para consolas actuais, o analóxico vai pum, xa vai todo. Vamos recoller algún xogo que nos di máis por aquí. Eu logo teño aquí unha ronda rápida de cousas que me acordéis, se os vos acordou outro xogo tamén comentado. Bueno, Sislax comenta que o Mario Land, que tamén acabamos de mencionar ao principio. Di Marcenitos que nos simuladores de avións xa estou acostumado aos controles inversos de mover o mando cara abaixo para subir. Claro que isto ten que o razonamento ten que se ti pilotas un avión de verdade, o volantes de que teñan os dos avións, tame vocabulario técnico preciso, onde pois eso, se empurras o volante para baixo, pois vai para arriba. Pero non sei, non probei o do avión unha vez, non sei se tedes experiencia ou demais. No, pero a mí pasa o mesmo, a verdade que calquer xogo de os que teña avións xa estou automáticamente, o meu cerebro xa pilla o control inverso, non? Se me poso ao revés, mal. Privilexiada. Cerebro privilexiado. Canto teño que aprender. Logo, así, de xogos que tamén teñen cousiñas que normalmente teñen unhas mecánicas e logo che meten outras. Cuphead tamén sigue un pouco do que pasa con estas plataformas, que se volve un shooter de autodesplazamento, tinos aquí tas Rex con un par de niveis voadores, que tamén debe ser a excepción. Eu, por exemplo, o caso do Dynamite Heavy eu recomendo, o sea, por a parte é deste momento que narrativamente como que xa estás polo aire, como que, bueno, ten esa cousa de que ao estar polo ceo é como que elevas, a estar a máis altura, como que narrativamente hai unha cousa así como cando ascendes unha torre, que eu para min son cosas que me flipan, sobre todo en xogos daquela época mudos, que non tes moitos elementos narrativos, e ese xesto de ascender narrativamente de alguma maneira metíache así esa cousa. Logo, ás veces isto non é mellor que outras. Outro xogo que, mira, dos que teño aquí notado, se aproveito que non fixen a quinta promo de na fin de xogo, que falamos a semana pasada do Kingdom Hearts con Alba Calvo. Precisamente Kingdom Hearts pois ten unha dupla forma de facer isto. Por unha banda tes parecido que comentas aí do Spiro, creo, Lara, que para ir dun mundo a outro, dos distintos mundos de Disney tal, pois tiñas que pillar a Gummy Ship, que eran unhas fases de shooter on rails aburridas como la sola no 1, no 2 xa se esmera un pouquiño, pero nada, que te obligaban aí a estar 2 minutiños pois disparando a cousas que aparecían por aí, pero bueno, sen máis.
E logo tamén había un mundo particular, creo que era de Peter Pan, no que ibas voando. E as mecánicas un pouco, que aparte creo que as mesmas mecánicas que cando ibas na Atlántida o da Serea, que non sei, bueno, Sirenita, Little Mermaid, todo isto, que tamén era iso, ao final ir para diante para baixo, o sea, para diante para atrás, pero tamén para arriba para baixo con algún botón. Pero creo que se manexaba igual se ibas polo aire que se ibas pola auga, neste caso. Por iso en algúns casos no 3D pasa así un poquinho iso. E logo hai un que sí que me chamou a atención, que aparte é bastante preto do comezo do xogo. Non son moi fan eu dos God of War, non probei os novos, pero os anteriores sí que mecánicamente como hack and slash ben, pero logo como personaxe Kratos non me acaba de tal. Pero sí que ten un momento ao comezo do 2 que pillas aquí o Pegaso, metenche aquí tamén, non é un shooter on rails porque é un hack and slash on rails, é unha cousa un pouco rápida. Bueno, vas co Pegaso e dándole espadazos a todo bicho mitolóxico de Grecia por aí tal. O que pasa é que visualmente é moi espectacular porque tes aí esas nubes por aí, aí como, non sei se solo a lúa, pero bueno, digamos que a set piece, digamos, o enfrentamento en sí é bastante espectacular. E aparte mistura un pouquiño iso, o de ir voando, pero tamén como clásica escena de persecución de coches que va saltando dun Pegaso a outro ou unha cousa así un pouco rara. Pero bueno, xa indo a puro un pouco xa máis a puro gore. Sí, efectivamente, gracias Marcenitos, Pegaso, estamos falando da figura mitolóxica, o cabalo con alas, non o camión. E logo, apúntanos por aquí Slacks, o Battletoad danés, que teña dúas fases que ibas cunha nave esquivando rayos. Sí, o pasa que estou pensando, non é o da moto, non é a fase da moto. Porque a fase da moto eso, bueno, hai pantallas azuis aí de xente que non a vi ben. Logo tamén había xente que está falando por aquí dos Battlefield, de algo dos vehículos que hai por aí. E logo tamén TASRX decía un punto favor dos xogos nos que podes pilotar polo aire se queres, Battlefield, Fortnite e demais. E efectivamente o Aleski tamén tiña, sí, o Aleski tamén tiña momento, era como un bici helicóptero, era como que iba pedaleando. Eu sigo aquí, ainda que non se mova a cámara, eu sigo aquí. Espérate un segundo. Espérate. Bueno, nada, apareceré agora, non son destos. Chan, chan, chan. Sí, aí estamos. Hola, que tal? Hola. Esta versión PlayStation Xbox Series, que ten menos fotogramas. Apareceu o espírito de John Amir por aquí, por algún logotipo tamén. Nada, se vos parecimos a redes sociais, o que deixaron, por Blue Sky, temos aquí o fío xa habitual de Carlos Cés, que nos deixa, se podes ler vos así mentras apaño aquí cousiñas, vou poñelo en letra para toda a xente, espérate. Así, mellor, creo. Lestiana. Vale, o Outer Wilds despertou en mí unha chea de fobias que non sabía nin que tiña. A primeira vez que saín voando do planeta descubrín a peirofobia. Pero este xogo desata todos os males: agorafobia, claustrofobia, acrofobia, batofobia, apeirofobia, aerofobia, cronofobia, megalofobia, melanoheliofobia. E a min hai cousas aquí que non me soan para nada. No, a min tampouco, necesito explicación médica. Sí, creo que está polo chat. Sí, Magua que non está hoxe xo que se tal, pero bueno, mandamos unha aperta. Bueno, acrofobia falamos antes. Era que comentaba o de vertixe. Sí, megalofobia, bueno, en fin, o Outer Wilds. Outer Wilds é o que é como o Blueprints, pero outro. Este creo que tamén ten esas cousas, Ana, de como Blueprints, pero outro. Eu isto teño instalado para xogar e non dou arrancado a porme con el, pero teñolle ganas. Eu deixei de descansar un momento a saturación de Blueprints, cando me metan outros deses, pois igual é Outer Wilds, ou se non sei cal outro que tiña pendentes do estilo, o The Witness, pero bueno, isto xa miraremos. Dinos tamén, Carlos, que no World of Warcraft, a primeira vez que saín da illa de Teldrassil, voando un hipogrifo e descubrín o enorme que era o mundo que se abría ante min, unha sensación de estar perdido na mensaxe certamente desacougante. Que isto, non sei se tamén che trae un pouco ti a sensación que pasa por exemplo, en algúns RPGs Lara, como Final, cando te xa esa nave que voa
Sí, son ser... O que pasa que a veces no final como que é moi adiante no tempo xa. Non sei, non é o mesmo. Non teño esos recordos do final de repente estou voando por un mundo enorme. No Skyrim ten unha das últimos DLCs, podes montar sobre dragóns, pero non os podes controlar moi ben, entón é un pouco así extraño. Pero sempre nos RPGs, cando tes algún RPG destos de mundo aberto así, e tes algunha montura que na que podes voar, sempre é unha sensación bastante peculiar, sí. E por último, espera, teño que a veces temos xente con un nivel de exigencia nos comentarios que xa nos pide banda sonora. Que, a ver se me sai aquí como ven. Xa o realiza. Sí, a música máis épica para o bo máis ridículo está no Undertale. A melodía que só aparece neste momento do xogo chámase Bird That Carries You Over a Disproportionately Small Gap. Que traducido sería así como que paxaro lévate. Sí, básicamente que paxaro lévate por un de maneira moi épica por un oco moi pequeniño. Por un burato moi pequeno. Sí, sí. A ver, que era vista cenital, está entendendo mal todo. Bueno, pues ahí está, esto que nos trae a Carlos. Magnífico. Pues teño pendente Undertale. Confusa. Teño pendente Undertale, pero non é xogo para streaming para min, así que xa, isto xa na intimidade. E demais. Feito o cal, creo que xa... non, perdón, que me quedo en Instagram, é verdad. Hoxe temos o Instagram ainda que lanzamos un pouco máis tarde hoxe a resposta. Ui, mira, que a primeira resposta que estou vendo está me apelando directamente a cousas que vivín hoxe. Vai a falar por aquí María Peal. It Takes Two. Efectivamente, It Takes Two, bueno, It Takes Two igual que o Split Fiction, It Takes Two cando quere é calquera outra cousa. O sea, en calquer momento que quere, ahora é outra cousa. Ahora está, é maravilloso. Entón, sí, o de War, sí, non varias veces creo que pasa, non sei en cal concreto. Máis mensaxes, se quere aquí Zuckerberg. Veña, Marcos Sack, dinos, no Mario Sunshine, cando vas montado nun paxaro de area e tes que coller moedas vermellas. Pode ser, sí. Eu neste verán tamén, imagino que sei, hai momentos sí que xogo a veces con mecánicas. Eu me acordo máis que era tamén un shooter on race, o que pasa que ibas por unha montaña rusa, non era voar, pasa que tamén ibas polas alturas e disparando. Dinos tamén, Diego Bouzón por aquí. Bueno, Diego Bouzón ten varias mensaxes, entón di Sonic Adventure, indo ao Carrier, neste caso pues tamén era un pouco parecido do Kingdom Hearts, que hai un momento que dis, vale, pois aquí non chegamos a pé, píllate iso a avioneta e vamos indo para lá e metes aquí para a naves enemigas. Preguntaba antes polo chat algo tamén se o Sonic tamén había un biplaza, algo así. No Sonic 2 tamén pasa. O que pasa no Sonic 2 realmente manexas igual a Sonic, o que pasa que vas enriba dun avión, pero non cambia o control. Diego Bouzón se conta voar, tomar psicotrópicos no GTA V. Abrimos debate. Sí, vale, pues pechamos debate. Fin de debate, moi ben. Vamos a acabar rapidísimo o programa. Diego tamén nos di Diego Bouzón que nunha pantalla do Power Stone 2 caes dun avión un boss en motor. O sea, Power Stone 2 era xogo de loita, pero un pouco así máis, un pouco brawler, pero en 3D. O sea, como os Smash Bros, pero que realmente en vez de ser son ámbito 2D, pois tamén tal. O propio Smash Bros tamén ten fases que vas enriba dun avión e demais. Sí. Certo, E agora estou me lembrando Gunstar Heroes. Gunstar Heroes tamén che meten unha fase de shooter. Que Treasure, que eran os Dynamite Heavy. Treasure, claro, logo acabo facendo Ikaruga e cousas así. Tiñan ganas de facer un shooter desde o principio, non o sabía. Que fin. Vale, vamos co apartado de mensaxes que van directamente á Fiscalía. Black Souls, que di Carrero Blanco Simulator. John Amil dixo o Carry White. Moi ben. Isto, todo, a ropa policía vai para pasión. O sea, non somos nós, o Recuncho Gamer non se responsabiliza as cousas que lee o señor que está falando do Recuncho Gamer. Menos mal que non entra no WhatsApp de Recuncho Gamer, senón JPV seguimos con Kingdom Hearts. Agora, Kingdom Hearts 2 na zona da Gravá, que era Aladín, a alfombra voadora ou na autoescola. Mira, aquí está unha persoa que te entende. Fala tamén da autoescola de aviación do GTA San Andreas, aquí
JPV. Falan ben ou mal? Menciona, foi neutro. JPV, pois, non sei. Déxanos no comentario, por favor, se veis isto no YouTube. Hai que mollarse, por favor. Aquí temos a Facal Rivas, que nos di Espírito de Dragón, inesperadísimo, efectivamente, aí seguindo a tese de Lara. Miguel Vieito dinos Old School, as fases con P infinita no Super Mario Bros. 3, o propio Tanuki, que entendo que debe ser un pouco parecido que pasaba no Rayman, que tes un power up que logo cho fan infinito de voar. Certo que o Tanuki, o de planar, segundo como... Ou era a capa do Mario World. No Mario World, segundo como manexabas a capa, creo que contábache como bo, é máis que como planar. Se consideramos... Perdón, pero que estaba pensando agora. Se consideramos planar... evidentemente, para mí, unha das cousas máis desfrutables do Zelda Breath of the Wild era subirme a unha torre o máis alta que puidera e tirarme dende aí e observar todo o mundo fantástico, que eu ademais sempre dicía: vou subir a torre máis alta para chegar a aquel punto que está ali tan lonxe, tan lonxe, tan lonxe. Logo miras abaixo e dis: ui, que é isto que hai aquí? E xa, o progreso, todo a media hora que botaches en chegar ata lá arriba é como... Ai, é que é un mundo tan interesante, tan vivo, tan cheo de cousas que ti ves ali a 4 mataos tirados ali e dis: vou ir tocarlle as pelotas a esta xente aquí. O objetivo que tiña na cabeza do día marchou. Bueno, primeira noticia bate tamén Ana de JPV caiche mal. Cancelado. Ben, por suposto, eu fixima todo. Hoxe me estades dando todos unha cueriño de humildade maravillosa. No, tamén está moi ben. Sí que, bueno, de planar, a mí pásame moito iso tamén, de querer subir ao punto máis alto e ver a onde chego logo planando. No Zelda xa non, pásame, que o Zelda perdíme en tantos fíos por aí que xa sí. Quedou aí. Sí. Pero bueno, pero sí que, bueno, claro, pase a planar sí que é unha mecánica que, digamos, está integrada dentro das posibilidades do xogo, entón non entraré aí, pero bueno, logo están replicando o Horizon Zero Dawn, por exemplo, perdón, o Zero Dawn, no Forbidden West, que cando meten tamén a especie de Delta. E logo hai un xogo que fai iso tamén, falando de voar, pasa que está metido nas mecánicas, que o Just Cause 2, que é unha tolemia, porque cun garfo e un paracaídas podes, te o garfo, pum, aganchas a un sitio, pum, recolles para ir hacia ali, e mentre estás indo hacia ali, activas o paracaídas e así faz toda a illa. É unha o sea, a nivel de desplazamento é un xogo que me sigue fascinando. E logo é super parvo. A nivel de mundo aberto, moi ben, non se toma en serio, eso agradezo. Vamos a ir con un que se toma máis en serio, que é o Uncharted 3, que non o di por aquí do demo, que di que cando caes do avión, puro cinema de acción, que entendo que é esta escena que hai tamén no filme de Uncharted. Acá me echaron o mensaxe de John que puxo White Carrier, vale. David Sterkar dinos o Super Mario Land, do que xa falamos, e ata aquí as mensaxes do Instagram, así que nada, graciñas a xente que deixaxes tamén mensaxes aquí no Instagram, e convidarvos tamén se estades no YouTube ou Spotify que podes deixar comentario de que queredes. Dito cal, vamos ir xa pechando xeo chiringo, así que vamos ca fase final, o sea, correcto do final de isto. Non te, as listaxe, vamos, música de listaxe. Ai, vou buscar un plano. Isto claro, é que isto estamos cabroma, que claro, logo en TikTok hai unhas letras e Instagram hai unhas letras por aquí que non sei onde poño os rótulos, pero bueno, moi ben, vou intentar poñerme unha altura, poñerme a altura desta xente que nos acompañou hoxe, aí está. Entón, hoxe estrease en proposta de listas Ana, así que xa sabedes, bueno, Ana vai nos lanzar un tema e nós temos que intentar pois dar con todo. Tamén podes participar no chat, e se estades no TikTok, esta parte non entra, así que non vos saúdo. Veña, cando queiras, Ana, lanza tema. Intentei buscar algo que pudiera facer referencia a fases de voar ou calquer cousa de mecánicas de voar, pero a verdade é que era bastante complicado atopar algo así tan nicho, tan específico. Entón, como levo todo o día co Mario na cabeza e hoxe falamos bastante do Mario, pois propoño os 10 xogos de franquía de Mario, e con isto quero dicir non só un Super Mario, senón tamén o mellor un Mario Kart, con máis ventas a nivel mundial, xa que ademais estamos agora a un mes e medio, un mes escaso, da saída de Switch 2,
consola que todos amamos e imos mercar porque nos sobran a pasta. Pois falemos de Mario e de Nintendo. Falta John aquí neste momento. Por que? Eu non son de Contanos. Nintendo nada, así que... Bueno, Pois o neno Sega. Como Exacto, iso estaba bautizou Lara pensando. fai uns podcast e xa me quedou. Pero exacto. empeza a ti, home. Algún diremos. Empezo eu, vale. Falamos de xogos de Mario con máis ventas. Vale, pois eu vou dicir o primeiro Mario Kart. O primeiro Mario Kart non o teño no top 10. Vamos ir co primeiro, o Super Mario Bros. Yes. Está no número 2. 40,24 millóns. Un xogo de NES do ano 1985. 40 millóns un xogo do ano 80. Eu alucino. Do ano 85. Unha Sí, eu creo que ven, porque viña ca consola, creo que tamén por aí creo que lle axuda, máis alá de que, obviamente, icónico. Vale, pois Mario 64. Mario 64 está na posición número 9. Ano 1992, 11 millóns de copias. Eu a verdade é que me esperaba máis, Pero sí que é certo que mellor vendelo coa consola ou non, porque a verdade é que a Nintendo 64 tivo moitos xogos moi icónicos e o Mario non é que fora o máis icónico. Tamén estaba o Zelda, por exemplo, o GoldenEye. O que pasa é que logo Nintendo 64 non foi tan... non tirou tanto como a primeira NES e demais, por aí tal. Pode ser. Vou ir a Wii. Super Mario Galaxy. Super Mario Galaxy... No. No. Espera, sí, claro, obviamente. Sí. Perdón. Vale. É que son as 10 da noite para min. Super Mario Galaxy, posición número 8. Ano 2007, 12 millóns de copias. Vale, pois vou dicir o Mario Land. O Super Mario Land na posición número 6. Que ben Eu non tirado. sei se ti estás anotando, Iago, pero eu non estou anotando os que estades sacando ou non. Bueno, Vou... máis ou menos. Están o Así 2, o 6, o... Vamos a ver, vou facer 8, unha nota 9, aquí creo. na miña libreta do Blueprints. Vou facer unha nota. Sí, está Pero sí. o Land No, de Falcon Galaxy 64 e o Super Mario Bros. Original. Yes. Vou probar co Super Mario Bros. 3. Exacto, posición número 7. Ano 1988, 17 millóns de copias. Temos a 6, a 7, a 8 e a 9. Estamos xa para facer un cinquillo. Un chinchón. Un chinchón. Vale, O puño pois palillo na boca xa. eu vou dicir un dos meus favoritos que é o Wario Land, o Super Mario Land 3. Super Mario Land 3, pois non o teño. I Eu am creo que sorry. Game Boy xa non vai haber máis, se me preguntas. A ver. Eu sei que ale o un porque é o Mario Kart 8 Deluxe ou sen Deluxe. A mí me chama moitísima atención que o Mario Kart tivera tantísimas vendas, a verdade. 60,58. Sexa, máis vendas que calquer outro título, penso, da Nintendo Switch. É que por eso Switch 2 vai con Mario Kart e non vai co Mario plataformas. Porque... Sí, pero que, quero dicir, ao final é un Mario Kart 8 Deluxe, non é un Mario Kart 8, sabes? Non é que tampouco fora tan... Non tiña vaca. Bueno, pero é que aí, o Switch amortizou todo o que pudo de Wii U e ese saixo ben. Pero bueno. Sí, certo, Bueno, temos 1, 2, 6, 7, 8, 9. Faltan 1, 2, 6, 7, o 3, 4, 8, 5 e 10. Sí. Vale, pois eu vou dicir o Yoshi's Island. Nope. Que a verdade é que tampouco sei se o Yoshi's Island entraría dentro de Mario Pode ou ser. non. Sí, porque é certo que Como- o nome... Como pista, todos levan Mario no nome. Vale. Ben. Pois, veña, pillando a pista de Lara de Super Nintendo, vamos polo outro, Super Mario World. Sí, no 5, Super Mario World, ano 1990, 20 millóns de copias. Aquí o retro unha pasada, os anos 80 e 90 foron increíbles. Bueno, que Nintendo. Eu sempre. Nos faltan a 3, a 4 e a 10. Vamos ben,
Super. Para non saber de Nintendo entre aspas, a verdade é que jolines. Pues asa me quedei. Vou dicir, un Mario Tennis? Non houve Mario Tennis. Teño un do ano, dous pistas de anos, por exemplo. Eu son fatal para iso, seguro que hago moi ben. A mí demasiado ben. Ya hago como unha enciclopedia. Se queres vou pillar dos do chat, que tamén... Tamén. Tienes por aquí un Mario Kart Wii, por exemplo. Non. E o Mario Odyssey, o Mario Odyssey, que por aquí está RX. Sí. No número 4, Mario Odyssey tamén na Nintendo Switch, no ano evidentemente no 2017, que foi cando saiu a Nintendo Switch, 27,65 millóns. Ostras. Nos quedan 2 ou 3? Quedan os 2. Vou dicilo, pero non vai ser o Galaxy 2. No. Porque o un xa lle costou. Sí. O un xa lle costou e o 2 vendeu menos. Podes probar a de Farún, o pasa que non sei cal deles sería. Farún di un Mario Party? Non. Non é Mario Party. Non é Mario Party tampouco. Vou probar o New Super Mario Bros. Sí. Ai, que xa empezan cos nomes raros Nintendo. Claro. O da DS. Ano 2006, 30 millóns. Exacto, claro. Da Nintendo DS. New Super Mario Bros. Que non o Super Mario Bros. Que tamén. E quedanos o 10. Sí. Bueno, este xa é máis complicado. Bueno. Eu probaría un, pero faltanos pues GameCube. Faltanos GameCube. Probaría o Sunshine, pero igual non é. Non é. Igual apunta para inventas, Estás por aí di Super Mario Bros. De Wii? Tampouco. Se queredes? No, un paper eu creo que non. A pista... no, 2013. Vale. Yago. Pero 2013 Wii U, o sea, o último de Wii. O que pasa é que o do ano 2013 me chama un pouco a atención aquí. Eu penso que isto está mal, porque a plataforma é a Nintendo Switch, pero me está dicindo que do ano 2013 e evidentemente iso non ten ningún sentido. Así que se queredes vos lo digo. Vai ser o New... Espérate, o Super Mario 3D World. Con Bowser's Fury. Con Bowser's Fury, claro. É que o xogo original é de Wii U, pero meteron o Bowser's Fury sumando as ventas de Switch. Vale. Pois xa está, xa temos. Moi ben. Con 9 millóns o último deles. O sea, xa imos na primeira posición con 60 millóns ata 9. 9 millóns, moi ben. Moi ben, xa os podimos vendernos de podcast. No 11 tamén nos vale. Bueno, pois ata aquí listaxe de hoxe de xogos máis vendidos de Mario. Así que... Pois moi ben, ben pechado. Vamos xa con música de pechado. Nada, outro día pues, buscamos os que menos de Mario. Din por aquí Mario My Rabbids, Mario Sonic, nos Xogos Olímpicos. Bueno, hai que... Sí, a verdade é que ata agora tampouco fixemos ninguna lista de os peores valorados. Sí, é que eu pensei facer unha lista así, pero é que digo, se son xogos os peores valorados, non vamos a ver. Ou non, quen sabe? Ou non, pode ser tamén. Bueno, pode ser. Hai que ver. Bueno, o que sí que vemos é que voltaremos o martes que ven con outro podcast. Perdón, que me está dicindo que outros xogos xa son infames. Xa, bueno, Virtual Boy directamente xa e demais. Pero nada, ata aquí o programa hoxe de fases de Evo e todas estas cousas que aparecen por aí polo medio. Antes de nada, lembrarvos iso, falamos antes de na fin de xogo, que tivemos o Kingdom Hearts a semana pasada, pero que esta semana pechamos temporada, cada temporada na fin de xogo, e aparte enlaza con bastante dos xogos que falamos hoxe, porque vamos falar un repaso de
como foi esa transición de plataformas 2D, por exemplo, falando do Rayman, ata plataformas 3D, que acabaremos falando do Spyro, creo que non falamos, pero camos no Sly Cooper en PlayStation 2. E neste programa, aparte, acompáñanos moita xente así chula, como son Fran Cañotas, presentador da TVG, a cantautora MJ Pérez, tamén está Fátima Pego, tamén Iván Iglesias, compañero de UK, nada, así que tamén nos conta un pouco. Hai un programa moi de, pois eso, xente que creceu nos 90 con mascotas, falamos tamén un pouco de ese momento Pucci, que todos as consolas ou compañías teñan unha mascota. Dedicamos un minuto para falar do Babsy 3D, imaginade que non preparamos en gastos, non era necesario de cometer a Ramón e dicir ¿para qué? No, pues eso. Nada, pues pechamos temporada en la fin de xogo, así que tedes esta primeira temporada de 16 capítulos xa lista para, pum, directamente ir a Galega Audio. Se vos queda máis cómodo tedes no YouTube, tamén tedes aquí a ligazón na descripción, que outro día me parou unha persoa, non me parou, pero bueno, unha persoa que me saudou pola ruta, onde está poñendo o link? Pues está o link, desde que hai programas podcast aquí recentes que está na fin de show, pues está aí o link. Así que se estuviese John agora diría, no, tamén está Zelda, non sei que. Gracias, espíritu de John Amil, por poseer a Yago. No, bueno, outro día no directo foi horrible. Que hasta protestou el. Imagínate como estaba. Pois nada máis. Graciñas Ana, o Marter máis, graciñas Lara. Graciñas outra vez por estar aquí. Si lembra que nos vexamos este podcast, hai que decir con audio que senón enfadáronse. Empeza así, enfadáronse, non respondeu que estaba macho. Xa marchou. Gracias a toda a xente que estedes polo chat aportando hoxe por aquí tamén máis xoguiños e comentarios varios. Lembramos que a nivel directos tamén mañá mércoles empezamos con Pancio Dragón ás 8 da tarde e este xoves ás 10 no Twitch con Ramón Méndez, Pancio Dragón Saga. Bueno, por falta un xogo que para min é o xogo que a min marcou a nivel de ser consciente de que os videoxogos son arte, o sea, son cultura. Para min foi o primeiro contacto que dixen, vale, estamos falando de outra cousa. Así que, bueno, intentaremos transmitir esa paixón por estes xogos e o que nos trouxeron. E non me entendo máis, veña, ala, boa noite, bo día, os do podcast e na hora na que estedes. Chao, chao. Boa noite.